crear unha ponte entre o mundo académico e o laboral. Ese é o obxectivo principal deste desfile. Debut volve a Pontevedra este ano coa súa 13ª edición para dar a coñecer o traballo de 20 deseñadores. É un ano especial, todos os anos teñen algo especial, pero este ano é un ano especial porque é a primeira ocasión na que presentamos as coleccións finais desde Enga, do título propio en si mesmo, e ao mesmo tempo a primeira xeración de coleccións finais de egresados do mestrado. Polo tanto, bueno, pois é unha novedade e realmente estamos, a palabra non é nerviosos, pero sí excitados coa situación deste debut un pouco diferente nese senso, non? Debut 2019 arrancará o vindeiro luns 18. Durante toda a semana haberá workshops, charlas e talleres, todos eles a cargo de figuras destacadas do sector da moda. Todos os anos vamos un pouco ampliando, cambiando, transformando, pero sempre que o noso obxectivo. Ese día, os estudiantes que teñen rematados os estudios teñen esa primeira entrevista, unha vez xa rematados os seus estudios, que ás veces remata en un contrato aos 20 días, a un mes, e ás veces non tan pronto, pero dende logo, dai, ao longo dos seguintes 6 meses, sempre xurden oportunidades. Eso é a nosa intención, é facilitar ese tránsito á vida profesional e a verdade é que nese sentido estamos contentos co resultado que aporta. Co obxectivo de seguir crecendo, este ano Debut concederá un premio ao deseñador que presente a colección máis comercial. Con una beca, Gran Vía de Vigo, que otorgará 3.000 euros al estudiante que elegirá, el día del desfile, el día 21, un jurado profesional elegirá al alumno que se llevará esta beca y lo que se premiará será la colección con mayor potencial comercial. Nos parecía una manera de generar sinergias con el alumnado y también, en cierta medida, pues acercar un poquito una colaboración por parte del centro comercial. Unha nova oportunidade que se suma ao tradicional galardón Jesús Peiró, que será entregado ás 2 mellores coleccións do desfile.